A alcaldesa Inés Rei e mais eu acabamos de saír nunha xuntanza na que pasamos revista ás principais negociacións entre o PSOE e a Marea Atlántica. E iso é unha boa noticia. É unha boa noticia por dous motivos. Primeiro, porque se recupere a interlocución e o ánimo de entendemento que ao final remata beneficiando a cidade. Lembremos que estamos saindo dunha etapa mala de distanciamento, onde nin sequera o goberno local foi quen de presentar uns orzamentos en 2021 que nos axudasen a sair da crise. Iso non é bon. Pero é boa noticia tamén que nos xuntemos para falar e que cheguemos a acordos. O de hoxe é importante e é que avanzamos na constitución dunha eléctrica municipal. Sabedes que ese é un acordo de investidura e que xa en 2019 a Marea Atlántica o consideraba importante, pero agora, neste contexto de explosión dos prezos da electricidade, mentres as eléctricas recoñecen que están duplicando ou triplicando beneficios, entendemos que hai que intervir dende as administracións públicas e facilitar que a enerxía, a electricidade, chegue a todo o mundo de maneira pagable e con menor impacto medioambiental. Este hoxe é un acordo importante que avanza, seguirá avanzando ata a creación do operador enerxético, pero hai outro. Estamos falando dun plan municipal de vivenda, tamén acabamos de aprobar as taxas e os impostos e continuamos avanzando nas negociacións ata contar cuns orzamentos municipais. Porque a Marea Atlántica sabe e pode ser crítica cando é necesario, pero, dende logo, o noso interese é chegar a acordos en beneficio da cidade.